Calvo Blanco, profesora de inglés da Escola Oficial de Idiomas da Coruña e aprendizada a modalidade semipresencial neste curso 2021. Moitas grazas ao CAFI pola invitación a este webinario e moitas grazas a todos vos que estades escoitando. Espero que vos resulte interesante. Pois imos alo, estas son as preguntas que vou responder eu. A primeira, o asunto é Moodle, Hai algunha tarefa de Moodle que repitades en todas as unidades, por exemplo, un glosario, cales son as tarefas que funcionan mellor. Pois imos o curso que está aquí, por exemplo, este módulo 4, Science and Technology, como podedes ver, hai diferentes seccións e temos sempre foros na sección de comunicación e compartir, Temos tamén actividades estilo exame, eh, probas de comprensión de lectura e comprensión auditiva. E temos tamén eh tarefas que deben enviar, ás veces son orais e ás veces son escritas. Eh, eso sempre se repite. Cales son as máis populares? Bueno, os boros son populares porque non son para unha nota no noso caso. Entón son populares, participan moito e non teñen ese estrés. Pero as que son de progreso tamén son boas, eu penso que tamén as desfrutan porque ven que hai un, un traballo que logo vai cara a un final, como na clase. En cada unidade tamén hai un cuestionario Check Your Progress para que os estudantes, os participantes Eh, compróbense, van progresando como, como deben eh, A seguinte pregunta eh, Cando elaborades os materiais para cada unidade, tedes un número máximo de audios, compresións orais establecidos para cada unidade Pois a verdade é que cando comezamos o deseño as tres profesoras que estamos neste nivel non tiñamos un material mínimo un número mínimo a medida que fomos deseñando e buscando os materiais eh, chegamos á conclusión de que tres ou catro eh, comprensións ou, ou, input de audio era moi importante un par de textos mínimo de comprensión escrita un punto de gramática, un punto de pronunciación, vocabulario eh, tamén temos sempre unha sección cultural Ou divertida, algo cómico relacionado co tema Pero moi moi importante si que vimos que, que deberíamos poñer en, o énfase na no input oral Porque teñen menos horas realmente guiadas, outras ou un día presencial A pregunta 3, citorización individual cales son as características que debe ter unha profesora titora dun curso semi, que digo eu para que me metin eu neste xardín. Pois non está moi claro cales son as características. Eh, no primeiro webinario, pois o que vimos eh, con Terecots, a boda experiencia, eh, que parecía que unha característica importante era ser flexible, ser paciente, ser competente tecnolóxicamente, la leche... Bueno, eh, seguro que todos estes adxetivos son moi relevantes a miña aportación para hoxe é eh, que hai que ser borde botada para adiante, porque se estás tranquiliña non te metes neste lío ordenada, hai que ter unha estructura é importante ter unha estructura clara, responsable responsable de ligar as dúas aulas o mellor deses dos mundos ti tens que ter claro que se fai unha aula e que se vai levar a unha outra tamén dinámica nos foros, hai que estar presente na aula virtual. É empática, hai que ser paciente e hai que estar acompañando sempre o alumnado, porque o alumnado semi é un pouco especial. Ás veces ando un pouco perdido e precisa desa xuda e desa empatía do titor. E xa para rematar, como se pode facer un uso efectivo do foro de novas? Pois para comunicarse co alumnado non hai nada mellor que o foro de novas, porque é o xeito que tes de que todos te presten atención. Cando ti pos unha mensaxe no foro de novas, chegalle a todo o alumnado. Así que, cando nos fomos agora medio confinados e cando volvemos, pois pues aí estaba. Ou se queres felicitar o ano novo, tamén no foro de novas.